Pero mira que guapo eras de mozo que estou vendo. Oi, por favor. Pero por que dis oi, por favor, que estás aí ao timón, pareces o capitán Barba Negra aí. Pero tiñas un bo tipo aí, José, que non digo que esteas mala ahora, Por eso esa moza de Padrón quedou tan prendada de ti, Sí, pero... Que che fai tanta gracia? Que che fai tanta gracia? Non te Non reconoces? sei, porque de aí teño... Ese é o nome do Iso que barco. foi nun naufraxio ou que? No, ese era o Montecillo, o barco. Non, digo polo chaleco salvavidas. No, mira, en ese barco que tiña moi pouquiña estabilidade, cando navegábamos pola costa portuguesa, en vez de navegar para diante, iba para atrás. Como para atrás. Levaba o temporal. Imagínate o barco que era A aquel. potencia era tan mala ademais, sabes por que qué? iba para atrás. Sabes por que se ríe, Marcial? Só navegaba a Barlovento, non? Sabes por que se ríe? Porque O azotavento, mellor dito. daquela época, además de navegar, eu non sei se habería aí un amorío en cada peirao. Non. Andabades moito de troula, Bueno, eso sí é certo. Ah. Pero Como capitán do barco inglés, non? no, o capitán era vasco. No, o do barco sí, pero o inglés... Entón pasou unha cousa que fomos efectivamente o transporte que se dedicaba a ese barco cando Sí. foi construído era para traer madeira de Guinea para Valencia. Que nos estamos desviando un pouco, Sí, sí. estábamos na boda xa. Ti queres desviarte un pouquiño dese No, tema? bueno, pues entonces acabouse xa eso. e Contanos cando un vin, pouco como foi o día da boda. foi bonito, o sea, bien. Ademais, encima, contaba co apoio dos pais, é dicir, miña sogra, que é a nai que non tive, é miña sogra. Douche ese apoio, ese cariño. E meu sogro tampouco non puso ninguna obsesión tampouco. Era moi importante nesa época. Sí, Claro. sí. E entón, pois, fixemos eso. Lémbrome que a fixemos nun restaurante moi coñecido que en aquel momento estaba de moda na esclavitude e, bueno, pois eso. Logo tardamos 3 anos en ter o primeiro crío. Miña sogra dicíanos, vos non sabedes facer fillos. Bueno. Porque ela tiña ganas de ter un neto. Claro, pero había que ir facendo a cámara lenta. Non, que nos facíamos todo o posible por telos, pero non. Bueno, sabía. pero apareceu. Tardou 3 anos. Pero apareceu. Sí. Que eso, estás moi contentiño deso. Moito. Claro. Contas ademais que gracias ao negocio familiar pudeche sacar adiante a familia, non? Sí, claro, por suposto. Funcionou ben, seguindo, tamén o teño que dicir, todos os consellos que meu sogro me aportou, así como os cartos para montar o primeiro negocio. Que foi unha xoiería. Sí, Montaste esa xoiería, conseguiste sacar a familia adiante, compraste un piso. sí, eso veu despois cando montamos o segundo local. O segundo, montastes outra xoiería máis. Sí, é dicir, cambiamos de local, o Sí. que tiñamos era moi pequeno, e entón apareceunos ali ao lado un local e edificámoslo e puxémoslo todo dedicado a negocio. Non era para vivienda porque non tiña medidas, Claro. era para negocio. E dis que co paso do tempo, esa relación con esa moza de Padrón pois foi enfriándose. Enfriando. Sí, porque comercialmente tiñamos diferencias. Claro. Eu gustaba máis estirar a man según a manga, non? Sí. E non compartíamos a mesma teoría, entón E tú vestedes aí empaquetámonos. tamén bastantes problemas económicos, non? Aí foi o que nos perdimos todo, É que arruinastes. todo, totalmente. E tú vestes que volver a empezar de cero, cero. José. Como volvestes a empezar de cero? Pasándonos a outro tipo de negocio, porque o da sollería, incluído o piso, o noso propio piso que habíamos marcado, todo eso efectivamente o perdimos. E entón empezamos de novo, e eu ocorreuseme vir un día a Santiago e topei un local de hostelería na Rúa de San Pedro. Cambiastes, Collino. moi digno, claro. Foiche ben con eso hasta un punto, collestes outro, que a ti todo che queda pequeno e querías ampliar, que tamén honrache moito iso. Justamente, sí. Pero continuou enfriando esa relación de parella. Digamos que aí foi onde lle pusemos o final a eso, pero en ese negocio non temos ningunha queixa que dar, funcionábamos perfectamente ben. É dicir, tiña outra capacidade de cantidad de xente, en fin, era unha cousa que non tiña que haber pasado o que pasou. Pero Durou 31 anos, tras 31 anos de matrimonio, decidiste despois rematar con esa relación. sí, Ti dis que aínda querías moito a esa muller, pero as cousas foronse enfriando. sí. Entonces o José Aventurero volveu a aparecer e marchastes para Benidorm despois dun tempo. Porque o día que eu tomei a decisión
que xa tiña pensado, non? Pero nas Navidades do 2002 foi cando, aproveitando de que con nós no local estaban os 3 fillos, o maior, o do medio, máis a pequena, pois e máis ela, entón eu aproveitei para explicarlles cal era a decisión que tiña tomada. Encántame como atopaches o teu primeiro traballo ali en Benidorm. Pois moi fácil. Cando cheguei, efectivamente, primeiro fun para a casa do fillo do medio, que estaba en Porto de Santa María, non? Sí. E ofreceuseme, eu quería poñer terra de por medio, Santiago era moi coñecido, e eu quería evitar cando me eran facéndome pregón, que xa sabes o que pasa aquí, non? Sí, o que dirá. Automáticamente o meu fillo, que estaba na base de Rota, dixome, papá, ven para tal, e eu fui. E desde ali, aos 8 días, xa automáticamente tiña o plan en Benidorm para ir a traballar. Claro, pero ti entrastes nun bar No Mítico. e dixestes ao encargado, quero 2 refrescos para mesturalos. Si, pediñe unha Fanta, mas unha Coca-Cola. E que che dixo E ele? sirveu unhas separadas. E dixo, che eres galego ou que che pasa? E entonces eu dixe, no, é para mezclar. E quedou así mirando para min e me dice, ti non serás do mundo da hostelería, non? E digo, bueno, depende. E me dice, como que depende? É que isto non lle vin a tomar a ninguén. Isto solamente pode ser, pois sí, e tal. E dice, é que andas buscando traballo. E digo, acabo de chegar a Benidorm. E dice, pois xa tes traballo. Nun dos mellores locais de Benidorm terminastes Mítico. traballo, Ao lado do hotel ese grande, e cerca do parque de Terra Mítica. É dicir, por eso tiñamos xente ali. Mira, pero volvestes a Terriña, porque a Terriña Tirábame. sempre chama. Ali, de todas formas, foime na miña estancia de Benidorm, foi unha cousa que eu sentín moito e que tamén apetéceme contala. Claro que sí, José. Entón, resulta de que como 6 meses, ou si, en xuño, de cando eu me marchei de Xaneiro, entón recibí unha chamada do meu fillo maior, mellor dito, da que é a muller dele en aquel momento, non? Os están tamén separados. Sí. E entonces me dixo que lle buscara un hotel que querían pasar uns días en Benidorm. E eu dixen, no hotel non vos busco porque no meu piso hai sitio para vos. Vale. Non querían eso. Pero dixenlle que sí, e cando chegaron a Benidorm, evidentemente non había tal hotel. Claro. Quedaronse no meu piso. E entón, cando lle preguntei cal era o motivo, me dixeron, bueno, papá, nós non viñamos a Benidorm para ver Benidorm. Tampouco viñamos para enseñarche o neto. Viñamos para falar contigo. E entonces digo, hai algún problema? Pero o meu fillo non me quería falar. Así, facíase, escapaba, non tal. E ela tiraba, bueno, ao final digo yo, a ver, que pasa? Que pasou? E entonces me quedei cunha frase. O resto xa foi falta omitilo. Unha frase. Me dice, papá, tiña razón. Xa está, Tiña razón. xa está. Sí, porque ese foi o que me dixo, precisamente, o día de Noite Boa, cando falei entre todos, foi o que me dixo, tampouco me esquezo, papá, vai o día máis bonito que buscaches para darnos a noticia. Para dar a noticia de que se separara. Estades os 3, está ela, estamos todos, se non o fago hoxe, tendría que facer en outro momento, e ti estarías aquí, teu irmán estaría ali, e teu irmán, que é mellor que fago. Simplemente con esa frase do teu fillo, papá, Xa está. tes razón, Deixamos quedou eso, todo dito. deixamos eso aclarado. Paréceche, non nos imos a meter en problemas familiares ni nada máis. Nada. Ti quixestes aclaralo, nos con todo o respeto deixamos aclaralo, pero paréceche si o deixamos aquí para non facerlle dano a ninguén, ni molestar a ninguén. E pasamos a miña volta para a miña terriña. E pasamos a túa terriña E e pasamos a ese outro amor, José. Elixín Vigo. Que pasou aí? Non quería estar por aquí cerca, Elixín Vigo. E entón, pois, bueno, en Vigo eu tiña unha cousa que antes non contei. No ano 92, Horacio Gómez, o que fora presidente do Celta, fixera o Camiño de Santiago. Sí, acórdome. Vale, pois entón parou no meu local, na Rúa de San Pedro. E, bueno, veo ali unha foto do Celta e tal, e que empezou a falar ali comigo, en resumidas cuentas, que me fixo socio da Fundación do Celta. Eu quedei así e tal, non lle dei máis importancia que aquelo, non? Quedou así. Pero entón, cando fun para Vigo, se dá a circunstancia que o tema do traballo tamén me surgiu ben, é dicir, apareceu un sitio onde eu poder traballar, non? Na hostelería, e ali vai máis amor, céntrate nese amor. Que pasou con ese amor? Ese amor, pois, mira por onde había sido secretaria de Horacio Gómez. Cando eu lle dixen que había tido eso, dicen, non me lo podo creer, porque ele fala o castejano. E dixen, pois sí. E que tal foi esa relación? Moi bonita. E sí, o caso é que sigue sendo bonita, aunque non sexa relación. Claro. Porque foi a persona que máis
impactou en min a nivel... Eso. Ah, Sigo, en unha palabra, sigo atendo comigo.